Pasamos ao segundo punto da orden do día, que son as resolucións da alcaldía. Conocen as resolucións? Alguna intervención? Se non hai ninguna, pasamos entonces ao punto 3 da orden do día, que son resolucións e alegacións á aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto de vehículos de tracción mecánica. A proposta da resolución de alegacións á aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto de vehículos de tracción mecánica. Atendendo ás reclamacións presentadas tanto ao Concello por a aplicación que ven facendo oral da sección de minusválidos previa ordenanza fiscal reguladora do imposto de vehículos de tracción mecánica, recorriuse un informe ao respecto da excepción da traballadora social do Concello. En data 16 de setembro de 2011, a traballadora social do Concello emite un informe ao respecto no que deixa constancia de que cada vez máis as persoas que tendo reconhecido unha incapacidade permanente pola Seguridade Social ou clases pasivas que solicitan a excepción da oral e se les denega por estar a entender que non incluye a tenor da regulación actual da ordenanza, por lo que a traballadora social propón a modificación da ordenanza clarificando a excepción prevista para os discapacitados a tenor da normativa aplicada. Posteriormente, en data 18 de setembro de 2011, a Secretaría Municipal emite un informe favorable respecto da modificación do artigo 33 da citada ordenanza, sinalando os trámites a seguir para a súa aprobación. O día 29 de setembro, o Pleno da Corporación Municipal aproba inicialmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto de vehículos de tracción mecánica. O citado expediente foi sometido a unha información pública polo prazo de 30 días comprendido entre o 19 de outubro ao día 25 de noviembre de 2011, mediante anuncio público no Boletín Oficial da provincia, formulándose no mesmo o prazo seguinte ás alegacións. Presenta as alegacións don José Díaz Costa, número de registro de entrada 8056, de 14 de novembro de 2011, e o Grupo Municipal do BNG, número de registro 10.270, de 23 de novembro de 2011. Visto o informe da Secretaría Municipal de data 28 de novembro de 2011, propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, admitir a trámite e desestimar a alegación presentada por don José Díaz Costa por entender que non cabe a aplicación retroactiva da modificación e, polo tanto, a devolución do que se lle cobrou por este concepto no ano 2011. Admitir a trámite e estimar a alegación presentada por o Grupo Municipal do BNG nos termos recollidos no informe da Secretaría, incorporando a alegación ao texto da ordenanza respecto á forma de acreditación do uso exclusivo de vehículos minusválidos. Segundo, aprobar definitivamente a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto de vehículos de tracción mecánica. E terceiro, proceder á aplicación do acordo e á aprobación definitiva xunto co texto íntegro da modificación da ordenanza no Boletín Oficial da provincia previsto para a súa entrada en vigor. O texto definitivamente aprobado, o párrafo 1 do artigo 3 da ordenanza fiscal reguladora e o imposto de vehículos de tracción mecánica quedaría da seguinte maneira. Intervencións. Sí. Eu primeiro? Gracias. Gracias, señor presidente. Boas tardes a todos os veciños, concelleiros. Antes de nada de ler a moción, vou a felicitar ao novo goberno, en especial a concelleira delegada de Servicios Sociais, Maya, por a súa iniciativa para esta modificación da ordenanza. Porque sempre, bueno, cando se traballa en beneficio dos veciños, en especial a estas persoas que padecen unha minusvalía, sempre é positivo. Decir tamén que sempre se agradece cando se traballa que se reconozca o traballo ben feito. Pero
permítame que faga unha puntualización, que non lle parezca mal. Primeiro a felicito, pero despois faga unha pequena puntualización. É sobre un boletín que o Partido Popular publicou, boletín informativo número 11 de novembro de 2011, ya en un par de semanas, 2 días antes das eleccións, publicaron un boletín no cal valoraban os 150 días de goberno, no que fixeron en 150 días, que está moi ben, pues, promocionar o que se fai cando realmente se fai, non? Por que digo isto? Porque hubo aí un párrafo que vou a ler, o teño aquí o boletín, pero non vou quitar, porque a verdad non me gusta quitar folletitos informativos e facer publicación gratuita así sin máis, non? Entonces, simplemente uns párrafos, que foron 3 párrafos, no cales decides 2 mentiras, mentides. E non reconoceres o traballo dos demais, que iso é importantísimo nos seres humanos, é vos reconocer o traballo dos demais e tamén os erros que se cometen, iso é importantísimo. Entón, vou a ler o que é ese párrafo que publicastes que pon: co novo goberno, as persoas con minusvalías están exentos do pago de impostos de vehículos tras a modificación da ordenanza. A primeira mentira é que quitastes, que realmente fostes vos que chegando ao goberno modificastes eso. Mentira, porque dentro do ano 2004 esas persoas non pagan, están exentos totalmente de pago de impostos. E despois, tras a modificación da ordenanza, como ben sabedes, unha ordenanza non entra en funcionamento, non está en vigor hasta que se aproba definitivamente. Son 2 mentiras en 3 párrafos, que se mentir, e ainda por encima non reconocer que non é feito por vos ese traballo, que senón por os demais. Por lo tanto, sería bo que polo menos un poquinho de humildade pois o tuverades. E bueno, o BNG presenta, vou dar paso á lección, á moción, á lectura da moción, e presenta esta pequena moción para que a modificación da ordenanza sea casi perfecta. Vou dar paso da lectura. Presentada polo portavoz de José Manuel Millán Otero. Expón: con data de 29 de setembro de 2011, o Pleno da Corporación aprobou inicialmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto de vehículos de tracción mecánica, mediante publicación no Boletín Oficial da Provincia do 18 de octubre, iniciouse o período de 30 días hábiles para a presentación de reclamacións. E aí foi onde nós presentamos esta reclamación, porque esta modificación da ordenanza pois non rectifica esos pequenos erros que moitas persoas pois reclamaron, e o que presentamos nos sí que soluciona ese problema. A modificación que se propón amplía a consideración das persoas con minusvalía aos colectivos de pensionistas e a persoas declaradas con incapacidade permanente. Con todo, deixa sen resolver un motivo frecuente de reclamación por parte de usuarios de vehículos para transporte de... Non se me oi? Perdón, pensei que non se me oía. Cuyas solicitudes de excepción e recursos eran sistemáticamente rexeitados pola oral, atendendo ás limitacións da ordenanza reguladora actualmente en vigor a hora de definir a excepción para os vehículos destinados ao transporte de minusválidos para o seu uso exclusivo, por requerir como acreditación de uso exclusivo que o minusválido conste como condutor ou conductor habitual na póliza de seguro do vehículo. Esta limitación impedía outorgar excepcións ás persoas que por razóns físicas ou legais non podían figurar como conductores habituales, aínda que o vehículo fose imprescindible para o seu desplazamento ou para mellorar a súa calidade de vida, para resolver a súa situación. O BNG propón, como cesa que a normativa tributaria actual establece que a exención pode outorgarse únicamente aos titulares do permiso de titulación do vehículo en réxime de titularidade única ou cotitularidade, mas non regula a consideración e acreditación do uso exclusivo, que queda suxeito ao criterio dos concellos. O Grupo Municipal do BNG propón a modificación do epígrafe E, párrafo segundo do artigo 3º da Ordenanza Fiscal Reguladora
de imposto de vehículo de tracción mecánica, que quedaría redactado nos seguintes termos. Primeiro vou ler o anterior, e despois leo a modificación que nos propoñemos. É cortado, Así mesmo, están exentos os vehículos matriculados, esta é a que está exente. Así mesmo, están exentos os vehículos matriculados a nome de minusválidos para o seu uso exclusivo, aplicándose a excepción en tanto se manteñan ditas circunstancias, tanto os vehículos conducidos por persoas con discapacidade como os destinados ao seu transporte. Presúmese que o seu vehículo é conducido por persoa con discapacidade, cando esta última conste como conductor ou conductor habitual na póliza de seguro do vehículo. O BNG propón o seguinte: así mesmo, están exentos os vehículos matriculados a nome de minusválidos en réxime de titularidade ou cotitularidade para o seu uso exclusivo, aplicándose a excepción en tanto se manteñan ditas circunstancias, tanto os vehículos conducidos por persoas con discapacidade como os destinados ao seu transporte. Considérase que un vehículo é destinado ao seu uso exclusivo dos minusválidos, primeiro, cando a persoa con discapacidade conste como condutor ou condutora habitual na póliza de seguro do vehículo. Segundo, cando o Concello de Maña así o declare, previo informe de Servicios Sociais do Concello de Maña, unha vez que sendo titular ou cotitular do vehículo concorran circunstancias que impidan a condución ao solicitante e así o acredite o seu uso habitual. Gracias. Pasamos a... Bueno, nos imos a apoiar que se... Imos a apoiar que se aprobe esta alegación. O que pasa que esta circunstancia se foi tamén comentada no pasado pleno, porque este realmente é unha situación que sucede, que persoas minusválidas que non teñen carné de conducir non poden ter seguro, pero sí que precisan moverse, precisan ter mobilidade. Ora ben, eu adianto que vai ser moi farragoso seguramente para os servicios sociais facer informe desta situación, e adivino tamén que vai ser farragoso para a nosa policía local, e supoño que para outras policías, poder verificar que ese vehículo que ten unha serie de ventaxas fiscales e tamén que ten unha serie de ventaxas a hora de aparcar no noso concello e en outros concellos está sendo usado para o fin que ten documentado con cartón de tarxeta de minusválido. Adianto que vai a ser difícil, moi difícil, aplicar este punto en concreto. Non sei se non habría que seguramente pedir algún tipo de información á nosa policía local ou á presidencia, porque a pesar de que buscamos, non atopamos en ningún outro sitio ordenanza que contemple algo similar. Non atopamos. Entón, adianto que vai a ser difícil a súa aplicación, e que estamos trasladando un problema seguramente aos servicios sociais, ao mellor tampouco hai outro método para solventalo, e seguramente a policía, cando besamos persoas totalmente válidas, usando un coche adaptado para minusválidos, sin pagar imposto de circulación e aparcando en plazas reservadas para minusválidos. Si algo le sobra a los miembros del Partido Popular es la unidad. Recordarle que el Partido Popular, nada más llegar, modificó un punto de la ordenanza que parecía estar guardado en un cajón. Porque nosotros sí nos preocupamos de las familias. Personas que con rentas bajas debían estar exentas de realizar unos pagos que el gobierno del BNG y del PSOE le negaron. Por lo tanto, decirle que nada que facilite la vida a estas personas supondrá un problema para nosotros. Aunque debo estar de acuerdo con lo que acaba de comentar el portavoz del PSOE, y entiendo que habrá personas que utilicen y aprovechen esta modificación de manera no adecuada. ¿Alguna intervención máis? Bueno, eu simplemente, pasamos a votación, lógicamente, entendo a postura de todos os grupos, pero somos pioneros, moi pioneros
neste tema pensamos que é un tema que o que prudentemente podemos resolver, non? Pois se entende que persoas que se encontran ahora mismo nunha situación difícil, pois que podamos entre todos resolverlo. Iso é o que realmente. Pasamos a intervención nunha votos a favor. Creo que a votación non é ordena a votación secretaria. Sería os acordos que figuran Iván Balado. Sería aprobación, estimación da declaración delegada, desestimación da moción presentada polo particular e aprobar definitivamente a modificación da ordenanza para a aplicación. pasamos. De todas maneiras, un solo apunte, gustaríame que se pediera, por favor, opinión á Presidencia para a aplicación da ordenanza en Moaña e a nosa Policía Local a que vai a ter que facer cumprir a ordenanza. Que pasará cos vehículos cando aparquen fora do Concello de Moaña e non poidan demostrar que están mobilizando a un minusválido? Non é abrir debate de ningún tipo, pero creo que é conveniente que, para que non sexa unha discusión entre nós, soliciten os informes xurídicos pertinentes, pero desde o meu entender estáse confundindo dúas cuestións. Unha é a exención que concede o Concello sobre o imposto de vehículos, que é unha prerrogativa municipal, e outra é a concesión da tarxeta de minusválido, que está regulada pola Xunta de Galicia e que depende de que a Xunta de Galicia lle conceda ao minusválido a tarxeta de minusválido. Precisamente a modificación que trouxe ao pleno o goberno municipal fai que se amplíe a exención a persoas que non teñen a tarxeta de minusválido da Xunta de Galicia, que non a teñen. Son persoas pensionistas por incapacidade permanente. Pero podes ter incapacidade permanente laboral e declararte o Instituto Nacional de Seguridade Social con incapacidade permanente e non ter ningún tipo de minusvalía obxectiva. Entón, vai haber persoas que teñan a exención do imposto de vehículos de tracción mecánica como pensionistas declarados con incapacidade permanente, pero que ao mesmo tempo non van ter a tarxeta de minusválido da Xunta de Galicia. Se tivesen a tarxeta de minusválido da Xunta de Galicia, xa na tramitación que se estaba facendo agora, se lle concedería inmediatamente a exención, pero non a teñen. Entón, para conseguir o pase e poder aparcar, tes que estar sendo declarado minusválido pola Consellería de Traballo e Benestar Social, e teñen que dar unha tarxeta, e despois con iso consegues tamén a tarxeta para o aparcamento. Eu penso que non se vai a dar ese problema, máis do que se vai. Por outra parte, a proposta do BNG, vamos a ver, vamos a ser realistas, a ordenanza aprobada en 2004 cubría un supoñer o 80, o 97%, 98% de todos os casos de minusválidos, de persoas con minusvalías. Coa emenda que fai o goberno municipal amplíase o número de persoas con cobertura na exención de minusválidos. E se antes había 100, ou a mellor ahora pasan a ser 130. Vale. A emenda que propuxo o BNG, que se acaba de aprobar, que se vai aprobar, perdón, únicamente vai ser de aplicación, digámoslo, a dúas dúcias de persoas, de casos, que son aqueles que ata agora viñamos resolvendo directamente entre a alcaldía e a Oral. A Oral dicía, temos este recurso aquí, dinme que necesitan o coche porque o rapaz non pode conducir, evidentemente, non pode estar no seguro e, polo tanto, según a ordenanza que tedes, non se lle pode conceder exención. Entón, que facemos? Solicitábase daquela informe aos servizos sociais, os servizos sociais detallaban a situación real desa persoa, desa familia, e, con base nese informe, dicíase, efectivamente, concédalle a exención. Iso agora queda coberto pola modificación da ordenanza. Eu creo que non se vai a aplicar, se aplica rectamente, se utiliza cada un como queira, eso xa son outros problemas, pero se aplica rectamente pode cubrir
12, 16, 20 e pico casos de todos os posibles. Non moito máis. En calquera caso, a posta en práctica, pois podese pedir os informes oportunos sobre como se vai a executar. Iso sí, vai librar de bastantes problemas a nais, a pais que compraron o coche que compraron porque teñen que levar un neno que ten unha minusvalía ou que teñen o vehículo case exclusivamente para levar a persoa maior con minusvalía ou o marido ou a muller, o que sexa, con unha minusvalía. Teñen que ter ese vehículo. Alguna aclaración máis con respecto a libertad? Quería simplemente contestarle a concelleira, non para que se incomode comigo, é sobre o que dixeche, sobre que vos sobra humildade. Bueno, o dudo un pouquiño, non? Pero, de todas maneiras, que tendréis humildade, pero que vos sobra, non, porque nadie vos sobra. De todas maneiras, comentarche unha cousa, que estaba nun caixón esta ordenanza. Pode ser, pero nun caixón, solucionabanse de outra maneira as cousas. Pero durante 8 anos, fixen outro tipo de... me dediquei a outro tipo de persoas. E fixen, as persoas tamén necesitan en Maña moitas cousas. Non só eu, senón todos os meus compañeros. Por favor, Nada máis. alguna... Decirte, Liber, que yo no sé si me escuchaste bien, en ningún momento puse en duda que tú hubieses trabajado para otra gente. Lo que sí dije fue algo que es real, que había un decreto que estaba guardado ahí, que no se modificó, no sabemos por qué, nosotros llegamos, lo modificamos. Si ahora yo y Carmen, en ningún momento, si a ti te parece mal que yo te lo recuerde, se siente. Non me pican. Bueno, o tema que queda bastante aclarado, o tema que seamos positivos para a corporación e queiramos sacar un tema adiante, pois lógicamente vai a beneficiar a moitas familias que teñen que andar con temas burocráticos, unha oficina para outra, que se lógicamente, o sentido que temos todos son os temas, por aí diríamos apostando todos. Pasamos entonces ao punto cuarto do orden do día, que é... Non se votou, non se votou. Non se votou. Sí que se votó. No, pero... Non se votou. A votación non queda moi claro. Hai que hacer voto. ¿Queredes volver a votar? Que non se vote. No. Votos a favor da proposta, os términos expresados. Bien, pasamos...